Bueno, ahora pasamos o máis interesante ao que todos estáis esperando, que é ver a resolución dos premiados. Moitas gracias. Boas tardes. Os premios, o xurado, seguindo as bases do concurso, acordou otorgar os premios do seguinte xeito. Primeiro vamos a dar a categoría de barrios colectivos. O premio a crítica foi para Con aire fresco, da Asociación de Veciños de Río Seco. O premio a etnografía foi para Lavando no Río, dos veciños da parroquia de Distriz. Seguimos a categoría de barrios colectivo e hubo tres accesi. Un para...